producimos cuidando o noso planeta. Nas cooperativas agrarias sabemos ben que a saúde da terra é imprescindible para a nosa subsistencia. Apostamos por non xerar residuos innecesarios. Reutilizando non só contribuímos á mellora do medio ambiente, tamén á economía das persoas, aforrando até o 90% do custe. Cremos no dereito das persoas para decidir sobre a produción, elaboración e consumo dos seus alimentos, produtos e servizos. A economía social contribúe á existencia de formas de consumo e produción responsables.